Os trasnos do bosque están afeitos a estar en alerta durante as súas actividades diarias. Nesta fría mañá de xaneiro, aparecen tres corzas ante a cámara. Pero non se senten tranquilas e cruzan o regato na procura dun lugar máis seguro. Dous días despois, os seus medos fanse realidade e son perseguidas de preto por cans de caza. A persecución dura máis de 6 horas. Afortunadamente, 2 horas despois, podemos ver un par de corzos macho. Non soubemos nada máis das 3 femias. Agardamos que os orcos non tivesen tanta sorte na súa persecución.